Seguimos, entonces, ca última parte desta sesión de mañá. En principio non iba a facer o de moderador, pero, bueno, estou aquí hasta na sopa e vou a continuar. Vamos a desenvolver, como digo, esta mesa que xa, bueno, replica un pouco o modelo do día 5 e o 6 de abril, tamén o modelo do día 20, no que faremos tamén outra mesa de boas prácticas e experiencias. É certo que a do día 20 vai a estar orientada ao ámbito español, con carácter xeral acolleremos tamén algunhas experiencias municipais, incluso algunha referencia de alguna comunidade autónoma para seguir compartindo, intercambiando experiencias. E, bueno, na sesión de hoxe de boas prácticas e experiencias imos a centrala fundamentalmente nunha das obrigas máis relevantes da lei con maior impacto no eido local galego, o vinculado á recollida separada de biorresiduos, a selección de orixe de biorresiduos, e para iso contamos coa presencia de Ramón Plana, que é consultor en tratamento biolóxico de residuos orgánicos, que entendo que está presente e nos escoitas, Ramón, sí? Estou. Estás aí, moi ben. Tamén, en segundo lugar, con María Martínez Abral, desde a Diputación de Pontevedra, que nos vai a falar, entendo, da experiencia do programa Revitaliza. Contamos con Xosé Quiroga, de Compós Galicia, con Fernando Javier Pérez, alcalde de Vilasantar, e con Víctor Boga, que é tamén responsable da finca orgánica Sociedade Cooperativa Galega, e que, bueno, un pouco a la limón van a contarnos un pouco a experiencia do Concello de Vilasantar. A dinámica son intervencións duns 10 minutos, 10-15 minutos como máximo, pero sí que creo que é positivo que non as estendamos demasiado para que, a parte final, que sempre é o máis interesante, ese intercambio de experiencias, achegas dos diferentes concellos e, que teñamos esa parte final de debate e de reflexión conxunta. Si queredes, mantemos a orde de presentación prevista no programa e, sería dar a palabra a Ramón. Ramón, cando queiras. Ok, graciñas. Bueno, primeiro de todo, disculpademe por non poder estar aí con vos hoxe, que múltiples problemas personais e profesionais me impediron poder desplazarme hoxe ata aí. Agradeceros a posibilidade que me dades de participar así en remoto. A ver, eu preparei unha breve presentación para un pouco poñer en contexto, presentar algún exemplo, pero penso que coa lista de ponentes que tedes agora aquí na táboa, que contarán casos moi concretos, eu os que vou aportar son algúns para reafirmar o meu discurso, a miña posicionamento neste sentido. Se me deixades un montiño compartir a pantalla, para que podades... Vale. Entendo que podedes ver. Sí. Vale. A ver, imos falar dos biorresiduos, que teñen unha definición técnica moi concreta, moi clara, que é recollida na derradeira versión da Lei de Residuos de moi recente publicación. Falamos dos de orixe municipal, pero o primeiro que debemos considerar é que en materia orgánica hai moitas outras fontes, pero se nos centramos no de orixe municipal, aínda que teña unha definición técnica, uns códigos LER moi específicos onde se recollen, realmente atopamos características moi diferentes en base a orixe máis concretas. Estamos falando de grandes seradores ou de domiciliarios, en base ao modelo de recollida e captación, en base a ubicación, as zonas, hai moita variación. Pero teñen unhas características moi concretas, principalmente a cantidade de auga que acumulan, que son unha materia orgánica fermentable, é dicir, que enseguida comenzará a descompoñerse, en días como hoxe, máis aínda con esas temperaturas ambientais, e que realmente é a única fracción que podemos nos reciclar como concepto de transformar nun outro produto que podamos retornar e pechar o seu ciclo, neste caso o ciclo da materia orgánica. Que ocorre? Que son moi importantes por varias razóns, como ben sabedes, porque son maioritarias, porque se non se gestiona diferenciadamente dificulta moitísimo o aproveitamento e reciclaxe das outras fraccións non orgánicas, e despois por os efectos ambientais que teñen. No tema de gases de efecto invernadeiro, que os comentarei agora, e dos, e tamén quero facer un pequeno inciso agora na presentación, que é dicir, o uso que deberíamos ter en mente deste material, que deberíamos comenzar xa a deixar de pensar nel como un residuo, senón como unha materia prima. Porque a necesidade que imos ter de poder aportar unha materia orgánica, algo que
alimente os nosos solos nos vindeiros anos vai ser primordial. E a día de hoxe, cada vez máis, se falamos a nivel de todo o Estado, é dicir, a necesidade de fertilización dos solos é acuciante. Vale, entonces, neste contexto, e sabendo, como os decía, que son a fracción mayoritaria en todo o mundo dos residuos que se generan a nivel municipal, o noso problema é que estamos facendo con el? Pois a maioría está indo a vertedoiro. Vertedoiro, regulados e demais, é dicir, controlados, pero non estamos xa aproveitándoos en ningún senso. E que ocorre? Que non, que esa foto é dun camión de recollida en Vigo de residuos de fai un século e realmente non cambiamos o modelo, aínda estamos pechados nese modelo. Se abrimos o zoom e consideramos de pensar globalmente, actuar localmente, a nivel global, a xestión dos residuos orgánicos municipais está sendo a responsable da maior parte das emisións de efecto invernadeiro se asimilamos a países. Quero decir, o primeiro país generador de gases de efecto invernadeiro, Estados Unidos, seguido de China, e o terceiro sería as emisións relativas á xestión dos residuos orgánicos municipais, que están indo maioritariamente a vertido directo. Obviamente, diso ninguén fala. Tamén é outro das asignaturas pendentes que temos. E penso, por eso quería facer esa pequena introducción de contexto de marco, de que realmente temos que trasladar este tipo de mensaxes á cidadanía. Vale, porque realmente é onde realmente podemos ter unha acción máis alá de ter un coche eléctrico, un híbrido ou unha cousa así, é o que podemos facer na casa na separación e no manexo axeitado dos residuos orgánicos. Vale, aquí sí que temos un impacto. E pensando como recurso e non como residuo, se botamos unha ollada á hemeroteca, xa dende fai anos xa se están dando sinais de que a escasez de fertilizantes xa comeza a ser un factor decisivo. Esta noticia de fai 3 anos, antes da pandemia. Xa se estaba falando de facer minería submarina para achegar ao fosfato que hai depositado nos fondos marinos. Vale? É dicir, que xa é rentable ese tipo de... Xa podemos falar dos efectos que teñen. Agora, coa crisis da enerxía, é dicir, xa están saindo plantas de fertilizantes ligadas a fertilizantes nitrogenados que o captan da atmósfera, que están obrigadas a pechar, digamos, porque os altos custes que teñen os seus métodos de produción destes fertilizantes. En que está desembocando todo isto? A pouco que estáis enterados de máis a crisis da guerra en Ucrania e demais, é dicir, a urea, como referente a nivel de fertilizante, os prezos están xa máis que quintuplicados nos últimos 5 anos. E detrás vai a nosa alimentación. É dicir, os prezos que están achegando neste momento o trigo, tomando como referencia tamén. As consecuencias xeopolíticas que está tendo todo isto a nivel mundial, comenzamos a acariciarlas nestes momentos. E o problema que non temos esa visión da materia orgánica como recurso, aínda que, como os digo, as sinais as temos aí chamando a porta. A nivel de todo o Estado, a captación de materia orgánica dentro do residuo municipal para a súa xestión diferenciada non chega ao 10%. A lei de residuos, que supoño que falaría de hoxe, xa adopta no seu artículo 28 medidas necesarias falando de entidades pequenas de menos de 1000 habitantes que deberían facer ou debería apostar pola compostaxe local, vale? Ou despois fazer unha recollida selectiva e levar a instalacións. Canto máis preto, mellor. Canto máis sinxelas, mellor. Vale? Deberíamos fuxir un pouco da centralización da xestión da materia orgánica, porque realmente, como os decía ao principio, estamos movendo auga e estamos movendo unha materia que realmente é aproveitable no sitio onde se xenera e realmente o podemos facer nós con poucos medios que teñamos ao noso alcance. E despois, aproveitamento, promover o uso do compost ou do digerido tamén da digestión anaerobia. E os prazos que temos marcados, obviamente, facemos como facíamos na escola, deixamos os deberes para a noite anterior o examen. Non imos chegar. Iso xa temos que asumilo. Haberá concellos, haberá algunha zona que sí chegará. Hai algunhas comunidades autónomas que teñen postas as pilas, pero me sobran os dedos dunha man para contalas. Co cal, hemos de asumir tamén que imos con moitísimo retraso e iso pode levar a ir a solucións fáciles ou solucións que se queden na apariencia únicamente e que non entren a fondo no meollo do asunto. Que modelos de xestión temos da materia orgánica? Ben, modelos con recollida, modelos sen recollida. Modelos sen recollida,
o que teñen que apostar, supoño María aí os pode dar unha masterclass. Podemos ir a tecnoloxía moi simple e de baixo custo, pero o que tens que dar aí son os recursos necesarios e moitos desos recursos céntranse no persoal, nas persoas que estarán ao cargo. E a comunicación ca cidadanía, iso é clave. En todo modelo é clave de xestión da materia orgánica. Despois podemos ir a modelos de recollida selectiva, pero transporte mínimo, vale? Que realmente a xente sepa onde vai. Aí Víctor tamén os pode falar do proxecto que están desenrolando. E tamén que sean próximos á cidadanía, que a xente sepa o que se está facendo e cal é a súa participación, cal é a súa responsabilidade e as ventaxas que vai ter, é dicir, os beneficios que terá. E despois os modelos xa máis sofisticados, máis centralizados, que non é que non funcionen, hai resultados de todo, é dicir, moi bons e penosos, pero o principal problema que teñen, no punto de vista, que da que se basen nunha economía de escala, quedan moi lesanos a cidadanía e hipotecan moitísimos concellos a hora de poder plantexar alternativas, maneiras novas de xestionar os residuos. Sabemos tamén a nivel técnico cales son as formas de xestión onde se consiguen os maiores ratios de xestión diferenciada dos residuos municipais. Aquí faltaría engadir o que sería a xestión local da materia orgánica por compostaxe doméstico e comunitario, pero se non imos a unha individualización da xestión, é dicir, que realmente fagamos responsable a cidadanía dos seus residuos, o modelo non vai cambiar, o modelo non vai mellorar os ratios que temos hoxe en día, máis que podemos añar algunhas décimas, podemos subir pode ser un 30% de xestión diferenciada, pero pouco máis imos conseguir. Aquí o compromiso ha de ser mutuo. E o problema é, bueno, que as nosas tentacións que temos actualmente é imos coller o que xa temos, estou falando a nivel general de todo o Estado, coller as plantas TMB que xa temos, o modelo de recollida da materia orgánica mesturada coa fracción resto, e imos facer unha liña de orgánica, unha liña para os biorresiduos. Bueno, isto o que imos ter, vale, nalgúns sitios terán unha captación de orgánica máis ou menos importante, pero de moi pouca calidad, e outros terán moi baixa captación de orgánica, pero de moita calidade. Ao final, os problemas van a ser comuns, é dicir, uns non saberán que facer co produto final e onde o aplicarán, non terán melloras, e outros terán que pensar que fan co resto de materia orgánica que sigue presente no contenedor de resto. Isto non vai ser solución. A nivel europeo, temos países como Austria, onde realmente se aposta pola descentralización. É un país onde ten casi menos dunha planta de compostaxe por menos de 20.000 habitantes. España, noutro extremo, está unha planta de compostaxe por cada 1.200.000 habitantes. Seguimos con modelos moi centralizados. E se nos centramos en Galicia, coa densidade de poboación que temos, tan marcada na costa frente ao interior, que está despoboado, e tamén que temos tamén un futuro moi negro nese sentido, temos máis de 20.000 entidades de poboación con menos de 100 habitantes. Podían facerse autosuficientes na xestión de materia orgánica. E, a partir de aí, desenrolar, diseñar un modelo propio de xestión das outras fraccións, que aí xa poderíamos xuntar recursos. Pero a materia orgánica non ten por que viaxar, non ten por que moverse. Exemplos, saindo no País Vasco, que pode ter algunhas similitudes con Galicia en moitos sentidos de orografía e distribución do territorio, pois nestes momentos ten máis de 500 zonas de compostaxe comunitario funcionando e 13 modelos diferentes de compostaxe comunitario, que penso que aquí é o decisivo. Eu non vou falar do revitaliza, pois está María aí para falar, pero sí, aquí me interesa defender a posibilidade ou a capacidade de que cada concello ou cada territorio poda plantexar un modelo máis ou menos axeitado, pero segundo as súas necesidades e características. Exemplos, xa remato. Un pequeno municipio como de Lengatsaga, en Guipúzcoa, onde ten unha zona de compostaxe comunitario para todos os veciños, vale? E ali consiguen xestionar unhas 30 toneladas, non chega de biorresiduos o ano, vale? Queda no contenedor resto, aínda hai un 27% de materia orgánica, é dicir, teñen que mellorar, pero xa están unha recollida bruta do 74%. Está baseado no traballo da brigada municipal, das persoas que participan e o apoio externo dun técnico especializado que é o que fai, digamos, as correccións, supervisa de que todo vaya ben en cantos datos e o traballo, digamos, máis físico se reparte entre a brigada municipal e os participantes. A xente realmente motívase, pero motívase falando con eles, chegando ao cara a cara,
Vale? E sempre imos ter un porcentaxe de xente que fará barreras, que se negará. Pero, en xeral, isto paso rapidamente. Itxasondo, outro municipio pequeno, tamén de Guipúzcoa, de 660 habitantes, onde se están compostando localmente 62 toneladas o ano, vale? E están xa nun 87% de recollida selectiva en bruto. Vale. Pasaron por todos os modelos, pasaron por quinto contenedor, pasaron por porta a porta e ao final quedaron, en este caso, tamén un modelo de compostaxe comunitario. E finalmente tamén quero deixar a nota dos grandes seradores do sector Oreca, que no tema dos biorresiduos sería o maior aliado que podemos ter. Son os que xeneran maiores cantidades e poden separarla máis facilmente. E aquí simplemente a referencia dun hotel, unha cadena hotelera en Mallorca, onde se fixe un proxecto que está funcionando, isto aquí era o proxecto piloto, de recollida selectiva de todos os residuos orgánicos do hotel, levar a compostaxe local por agricultores da zona que traballan en ecolóxico e que eles despois retornaron ese composto as súas leiras, as súas hortas, e de aí os produtos orgánicos voltasen ao hotel como materia prima, digamos, para elaborar os seus buffets e máis. Isto converteuse, como os decía, nun proxecto que a día de hoxe está funcionando e sobreviviu a COVID. Vale, é dicir, é o propio hotel o que fai a recollida e leva a xestión a unha finca ecolóxica onde fan o intercambio de restos orgánicos por produtos ecolóxicos da finca, non hai intercambio de euros, e o que hai é un proxecto que inclúe todas as partes técnicas, formación das persoas encargadas, da xestión da compost, etc. Vale, bueno, levou varios premios e máis, nada. Simplemente, pero esta visibilidade que ten reforza moitísimo a mensaxe dende a política, dende os concellos, para poder levar a cabo despois as iniciativas cos domicilios. Vale? É a plataforma de visualización onde podes conseguir mellores resultados para explicar o que queres facer e por que a xente debería participar. Co cal, estamos falando de estrategias a longo plazo, han de desenrolarse un marco normativo, ordenanzas municipais, traballar moitísimo educación, a formación da cidadanía e ha de ser bidireccional, desenrolar indicadores de seguimento e crear incentivos, ademais de a formación técnica do persoal. É dicir, aquí necesitamos, é unha fonte de xeración de traballo, como vos contarán. E nada máis, isto sería un pouco os puntos que quería poñer eu sobre a táboa, referente ao que sería a xestión diferenciada da materia orgánica e todos os retos pendentes que temos por facer. Moi ben. Moitas gracias, Ramón. Ha sido do xeral o moi particular e específico, non? No tempo requerido, así que moitas gracias pola presentación. E seguimos ca orde da mesa con María Martínez. Sí, por favor. Si me ponen la presentación, intentaré ser breve. Teño moitas transparencias, pero pasarei solo centrareime nas principais. ¿Dónde tengo que apuntar? Aquí. Bueno, pues aquí. Simplemente unha pequeña transparencia do modelo o Plan de Xestión de Residuos de Galicia. Na nosa comunidade que temos 3 modelos diferentes, o de Sogama, Neostián e Barbanza. Simplemente decir que a maior parte dos concellos de Galicia, máis de 290, están adheridos ao Plan Sogama, como complexo medioambiental que está en Ordes, Cerdeda, na provincia da Coruña, onde van a bolsa amarela e a fracción resto de todos os residuos da nosa comunidade. Este modelo está centrado en 4 fraccións de recollidas, que son resto amarelo, papel e envases. Non existe recollida de fracción orgánica, que é a que temos que implementar ao longo destes anos. Un dato interesante é que no ano 2020, que son os únicos datos dos 2021 ainda non están publicados da Xunta de Galicia, onde podemos ver que para os obxectivos de 2025 do 55% que nos obliga a Lei 7 de 2022, estamos nun 19%, o sea que temos que traballar moito para conseguir estes obxectivos, tal como estamos agora, e a maior parte, o 57%, vai a incineración.
Centrándome xa na provincia de Pontevedra, desde a Diputación analizamos como tratábamos os nosos residuos e máis ou menos é similar ao que ocorre a nivel de toda a Comunidade de Galicia. En Pontevedra, máis de o 89% dos residuos van ao complexo medioambiental de Cerceda a ser valorizados enerxéticamente. E temos uns índices de recollida dun 11%. Esa materia orgánica incipiente son os datos do Revitaliza dos do ano 2017 que implementamos o noso modelo que vamos a mostrar agora. Desde a Diputación o que fixemos foi un análisis demográfico de como estaba distribuída a población. Como xa sabemos e xa dixeron moitas veces, o maior problema de Galicia é a diseminación das persoas e, por tanto, os lugares que hai que ir a recollelo. Aunque o INE só marca que hai 6.600 entidades de poboación, realmente en Galicia temos casi 20.000. 20.000 lugares que hai que ir a recoller, co que supón de costes de transporte, recollida, a pesar de tamén os medioambientais. No ano 2015 nace o Revitaliza, e vendo esta situación que tiñamos anteriormente, se queríamos lograr os obxectivos do ano 2022, que era conseguir tasas de reciclaje do 50%, tiñamos que facer un cambio radical. Analizamos que fraccións das que contén a bolsa de residuos podríamos incidir, e a única que vimos que podría ser xestionada en orixe, que mediante unha baixa tecnología e, por tanto, os costes foran asumibles por as entidades locales, e que o resultado do tratamento, es decir, o produto final, fora utilizado tamén in situ, a única fracción, como podedes ver, é a fracción orgánica, que a maiores, o 42% desta bolsa de lixo é residuo orgánico. Nace así o Revitaliza cunha serie de principios que o mellor residuo o que non se produce, lóxicamente, pero se se produce que non haya que ir a recollelo, é dicir, xestionar in situ, e se hai que ir a recollelo é transportalo o menos posible. De o análisis que fixemos na maior parte dos municipios da provincia, vemos que de cada 3 euros, 2 se utilizaban para o transporte, mantenimento de contenerización e persoal. Por lo tanto, aquí era onde tendríamos que incidir para ahorrar os custes ou para desplazar estes custes a outras partes, como pode ser no Revitaliza a man de obra. Con estes principios xerais establecimos unha serie de xerarquías de xestión, que o primeiro é compostar a través de instrumentos individuais, es decir, nas vivendas que había terreo para colocar un composteiro individual, tratar a fracción orgánica aí. En os lugares que non teñen xa as vivendas, que non teñen unha parcela onde poden colocar este instrumento, es decir, o composteiro individual, tratar estes residuos a través de compostaxe comunitaria, sempre e cando nas zoas próximas haxa lugares públicos para colocar os centros de compostaxe comunitario. E, por último, nos establecemos que, en vez de crear macroplantas ou plantas demasiado grandes de tratamento de compostaxe industrial, ir a pequenas plantas que chamamos plantas de compostaxe comarcal, ou incluso ahora estamos virando un pouco por o agrocompostaxe, que xa se falou aquí. Compartir con os residuos agrarios, unha pequena parte levar fracción orgánica de residuos municipais e poder tratar estes residuos en instalaciones que xa existen cunha baixa tecnoloxía e moi pequeniña. Estamos falando de instalaciones como moito de 1.000 toneladas ao ano. A Diputación está preparando agora unha subvención precisamente para agrocompostaxe para localizar na provincia de Pontevedra este tipo de instalacións que poidan asumir pequenas cantidades de residuos orgánicos dos concellos. Nos apostamos que a compostaxe en orixen, que é individual e a comunitaria, debería estar profesionalizada, debería tener unha figura que son os técnicos, os mestres de compostaxe, que son os encargados de que estes modelos de xestión triunfen e non se queden como unha mera imaxe publicitaria. Tivemos 3 anos con grupos de 20 e 30 persoas que formamos desde un punto de vista técnico en cursos de 3 meses, pero tamén formamos a máis de 200 operarios dos municipios
en cuestiones básicas de compostaxe comunitaria. Fixemos un estudio tamén de toda a provincia de Pontevedra para ver se este modelo podría ser mayoritario. E analizando a dispersión de población, podemos casi confirmar, habría que despois ver in situ, pero que prácticamente o 60% dos residuos que se producen en Galicia podrían ser tratados en origen, os biorresiduos, sempre estamos falando na fracción orgánica. Como podedes ver, a través de compostaxe individual e comunitario, temos proporcións dun 37% e 31% da población que podría ser cuberta a través deste sistema. Por lo tanto, simplemente centrándonos aquí, podríamos chegar a alcanzar os obxectivos do ano 2025 e do ano 2030. Probablemente das ventaxas ou de o que aportamos no Revitaliza é a estandarización. A modelo de compostaxe individual e comunitaria xa existía, pero non estaba estandarizada. Quere decir que todos os ayuntamentos fagan da mesma maneira o protocolo de acción. Entonces, estandarizamos as instalacións con os cubos de 1 metro cúbico en 3 fases, sempre en horizontal. Estandarizamos os tipos de residuos, recursos que podrían introducirse para ser xestionados por estas dúas vías e estandarizamos o proceso. En tipo de centros, pois, establecimos que os centros tiñan que ser o de 3 unidades, de 5, de 6, de 2 en línea, de 5 en línea, etc. Pero que non podían ser de 4 ou de 8 ou de que quixera a xente, porque as fases son 3. Estos son algúns tipos de centros de compostaxe comunitaria. Estandarizamos tamén o tipo de residuos que podían introducirse nestes centros. O que vimos ao longo dos anos antes de implantar o Revitaliza é que había organizacións ou formas de traballar que non incluían os residuos de cociña, es decir, a carne e o pescado, só trataban o pre-cociñado, non o post-cociñado, pois porque dá unha serie de problemas que hai que xestionar e por iso nos metíamos esa figura de mestre o técnico de compostaxe. A carne e o peixe son fundamentales no proceso de compostaxe porque senón non se alcanza a higienización que marca o Real Decreto, que son 55 grados al menos durante 60 minutos. Se non se mete carne e peixe, é imposible chegar a estas temperaturas de higienización. Tamén estandarizamos o uso da fracción orgánica, é dicir, o estruturante. O estruturante é fundamental tamén para o proceso, para que sea eficiente, para que haya ocos suficientes para que o oxígeno penetre, para que haya lugar para a humedade, etc. E que os organismos que están facendo o proceso de compostaxe podan sobrevivir. O método de traballo non me vou a centrar moito, queda aí nas transparencias, sempre traballamos en fase de 3. Na primeira é a de aportación, a única que poden utilizar os cidadáns, onde botan os seus residuos orgánicos. Gracias. E as outras dúas actuarían os mestres de compostaxe cando fora necesario. A segunda e a terceira quedan aí un pouco, que son as fases de maduración. As accións mínimas que levamos, es decir, os mestres de compostaxe van como mínimo 2 veces a semana a todos os centros, porque teñen que tomar unha serie de medidas, de enchido, de temperatura, se hai moscas, se non hai moscas, se hai impropios, se non hai impropios. É dicir, nos trazamos desde o inicio un gran número de datos para que despois na Consellería ou no Ministerio podamos decir que nestes centros de compostaxe hemos tratado X toneladas ao ano. E para iso tiñamos que ter unha trazabilidade de todos os residuos que metemos aí. No módulo de higienización, pois tamén tomamos unha serie de datos, igual que no módulo de maduración, que sería o último. Para conter toda esta información que temos ahora mismo, pois máis de 600.000 datos na base de datos do Revitaliza, creamos unha plataforma, unha app, que teñen todos os mestres de compostaxe. Nesta app son as que va introducindo os operarios, os técnicos, todos eses datos e é con a que logo traballamos para saber se o proceso se está facendo adecuadamente. Esta app facilita moito o traballo porque ao acercarse ao centro de compostaxe ou ao acercarse ao coin correspondente da vivenda xa
baixa todos os datos que son necesarios para incorporar despois a información de temperatura, enchido e demais que vamos aportando. Bueno, estas son unha serie de pantallazos de o móvil con os datos que tomamos en cada centro. E o que os decía antes, o Real Decreto 506/2013 de fertilizantes é o que nos obliga a higienizar ese produto final para que cumpla unha serie de requisitos para poder comercializalo ou usalo. Aí, como vedes, son unha serie de analíticas que levamos feitos en a maior parte dos lotes que sacamos nos centros de compostaxe, como podedes ver, en Estearicha e en Salmoneda estamos moi por debaixo de o que marca a norma. Este sería un gráfico, por exemplo, de un lote que se iniciou nun día cero hasta o final, que dura máis ou menos o noso proceso, dura de orden de 100 días. Entre 90 e 110 días é o proceso máis eficiente. A partir de abaixo, o produto final non está maduro, es decir, non poderíamos utilizar o compost que resulta daí, habría que deixalo descansar, e por encima o centro comunitario está sendo ineficiente, es decir, ten moi pouco aporte de residuos orgánicos. E como vedes, vamos tomando a temperatura ambiente, a temperatura de enchido, a temperatura o módulo de aporte, que sobre todo no que nos centramos, como va cubrindo tamén os 55 grados que marca a línea negra, que ten que estar al menos 15 días por encima de 50 grados. A Diputación de Pontevedra, para impulsar este modelo de Revitaliza, sacou unha serie de líneas que axudou aos concellos. Temos ahora mismo 48 municipios adheridos, máis de 190 centros de compostaxe. Este número varía moito porque seguimos mensualmente instalando centros de compostaxe e tamén coins. Tenemos ahora mismo máis de 13.000 composteiros individuais que visitamos ao longo do ano al menos unha vez. E hai unha... Na maior parte dos municipios só tenemos centros de compostaxe de unha forma testimonial, simplemente para que mirasen que a compostaxe comunitaria non ten problema, porque a individual como na vivenda non pasaría nada. Pero en 8 municipios que se uniron á fase 2 do Revitaliza implantamos a nivel total do concello a compostaxe comunitaria e a compostaxe individual. Estes 8 concellos son os que con os que traballamos durante os últimos 2 anos, establecendo a compostaxe en todo o seu territorio, cubre a máis de 50.000 persoas e temos esos, como vedes aí, esos centros de compostaxe, esos coins instalados. En estes concellos, con esta transparencia, o que mostramos é que antes de o Revitaliza, os obxectivos que habían alcanzado, si temos en conta a Lei 22/2011, donde decía que no ano 2020 tiñamos que alcanzar o 50% de preparación para a reutilización e reciclaxe. Como podedes ver aí, os concellos estaban entre un 12,5 e un 25 no mellor dos casos. A liña máis oscura é a media da provincia de Pontevedra, que está do orden de un 12% máis ou menos. Unha vez implantado Revitaliza, como podedes ver, pasamos nestes concellos de 12,5, que era o máis pequeno, e o máximo 25, a un 13,5%, no, 22,5 no menor dos casos e un 41%. Isto dunha forma voluntaria. Xa se falou tamén aquí ao longo da mañán do voluntarismo. O voluntarismo chega hasta onde chega e a partir de aí ou se fai de unha forma establecida na ordenanza e obrigatoria ou non se chega máis. Nos este teito non o conseguimos pasar con a implantación da compostaxe local porque hai un montón de veciños que, mentras non sea obrigatorio, non teñen problema. Hai contenedores na rúa que poden botar o seu lixo sin ningún problema a calquera hora de o día. Por lo tanto, non se consigue máis que isto. O noso escenario, o noso futuro que temos agora previstos que, unha vez que xa conseguimos demostrar aos concellos que tiñan interés que a compostaxe comunitaria é factible nunha serie de municipios, non en todos, que sacamos a fracción orgánica que é a que produce olor, a que lixivia, a que molesta, a que trae ratos, a que trae moscas, etc., etc.,
non va a ser necesario recoller as demais fracciones con a asiduidade que se está facendo agora, que no peor dos casos son 3 días a semana e na maioría dos casos son 6 días a semana que se recollen os residuos. Polo tanto, é necesario reestructurar esas recollidas. É no punto que estamos agora intentando facer en algún concello. En aqueles que conseguimos separar a fracción orgánica, facelo xa de forma obligatoria a través dunha ordenanza e reestructurar as seguintes recollidas que nos apostamos por os modelos de recollida porta a porta. E por que apostamos por estes modelos? Porque son os únicos que van a conseguir ratios que superen ese 50-55% que chega aos contenedores. Hace máis ou menos 8 ou 10 días estuvimos en Cataluña con un autobús que levamos a concelleiros, alcaldes e técnicos de medio ambiente da provincia precisamente para que viran iso. En Cataluña, desde o ano 1993, ten unha lei que obriga a recollida separada de a fracción orgánica do tratamento. Eles empezaron con o 5º contenedor e viron que chegaba un momento en que non superaban os umbrales. De 947 municipios ahora mismo hai 271 municipios que teñen a recollida porta a porta e teñen esperando para colocar este ano 200 municipios máis. A Axencia de Residuos de Cataluña, ARC, e a ventaxa que teñen nesta comunidade, esta organización, é a que implanta axuda aos concellos a implantar estes modelos desde un punto de vista técnico e legal para conseguir estes obxectivos. Esta transparencia que teño ahora é de Axencia Catalana, onde, como podes ver, o primeiro gráfica é a bolsa de residuos que teñen eles. Hoxe 45% é a media de recollida selectiva que teñen en Cataluña. Se a miden con a media non consiguen tampouco alcanzar os obxectivos da lei. O 20% dos concellos non teñen actualmente recollida selectiva. Os que teñen recollida selectiva da FOR e a fan por contenedor só chegan a alcanzar un máximo un 50%, aunque a media está nun 38%. Os que teñen a recollida da FOR en porta a porta chegan a alcanzar o 70% de media, e concellos que chegan moito máis. E, por último, os que implantan modelos porta a porta e pago por xeración teñen unha media de 85%. Esta gráfica, que tamén é do ARC, da Axencia Catalana, podes ver que en contenedores a captación máxima que consiguen de FOR por habitante é 47 kilos, mentras que por o porta a porta recollen 118 kilos. A calidade da FOR é dun 13,9%, frente a un 4,7% en porta a porta. E os costes prácticamente son idénticos. A Axencia Catalana aposta moito polo porta a porta. Nós o único que quixemos, levando a todos estes técnicos e concelleiros, é que podes ver que o porta a porta se pode conseguir, que hai moitos municipios aquí en España que si o teñen e que, lóxicamente, ten dificultades. Pero, bueno, que se queremos alcanzar eses obxectivos da Lei 22-2011, agora da 7-2022, pois prácticamente va a ser inviable se non se realiza por estes modelos. Moitas gracias. Espero haber cumplido co horario. Moitas gracias, María, pola presentación e seguimos co orde previsto. Xosé, canto queiras. Hola, bos días. Eu son do sector privado, que xa é mítico para aquí. Bueno, de primeira, darvos gracias a todos por invitarnos e considerar que somos un asente na cadea do valor da xestión de biorresiduos. Vou facer unha presentación en 3 partes. A primeira, hai moitos que non me coñecen e non coñecen a miña instalación. A segunda, a experiencia que temos levado a cabo na FORM e na cidade de Pontevedra, con contenedores pechados, e a terceira era unha serie de tips ou recomendaciones que eu vos faría a vos a hora de implementar un sistema de recollida selectiva da fracción orgánica. Sempre dende a óptica
de que eu son o último, es decir, eu son quen recolle e trata, composta e leva a agricultura os residuos orgánicos. Estaba bien la presentación, ¿eh? Vale, bueno, pues entonces, perdón, era a miña culpa. Bueno, con tantos problemas técnicos dame medo todo, ¿eh? Bueno, vamos indo. A miña planta está situada en Leiro. Está situada en Leiro, Ourense. Como digo eu, a medio camiño entre Ourense e Vigo. Seguindo a estrategia galega de biorresiduos, a nosa área de influencia dos famosos 50 kilómetros, pois collería dende a cidade de Ourense ata a Lama, Lalín e case chegaríamos a Silleda. Nos adicamos, es unha planta eminentemente 100% privada, de capital totalmente galego e que se foi transformando dende ser unha planta de xestión de lodos de depuradora a ir aumentando o noso catálogo de residuos. De todos os xeitos, como ben podedes apreciar aí, a nosa forza atópase na xestión de lodos urbanos e lodos de agroalimentaria. Como vedes, de hai pouco, dende hai un par de anos, estamos traballando con biorresiduos. Como vedes, a súa vez, a cantidad de biorresiduos é do 5%. Que recollemos? Pois isto collemos dende grandes productores, Carrefour, Mercadona, ata plantas que fan catering, que es decir, residuos efectivamente procesados, e despois pois a FORM do Concello de Pontevedra. Solo collemos eso. Como decíamos, a nosa actividade principal pois é a compostaxe de residuos. Como vedes, temos distintas orixes que finalmente as compostamos e as destinamos tanto a la agricultura intensiva, pode ser viticultura, ou a agricultura extensiva millo forrajero, despois a la restauración paisaxística e finalmente a la restauración ambiental. E, como decíamos, a planta nace no 2009 e no 2018 empeza o runrún dos biorresiduos e en ela xa se explicitaba que o que había que facer era se podía traballar nunha planta xa existente, pero debería de estar completamente dividida para evitar que unha segregación anterior non supusera unha mestura en orixe. De tal xeito que o que fixemos foi dividir a nosa instalación en dúas. En unha parte traballamos con todos os famosos residuos que falamos antes e na outra cos biorresiduos. De momento, con el 5% traballamos pouco. Como vedes, así unhas fotos rápidas de o que é a instalación. A instalación non é unha cabaña, es decir, é unha instalación lo suficientemente potente con 60.000 metros cuadrados. E agora vamos a pasar ao que posiblemente vos interese máis, que era a experiencia que levamos feita nestes últimos tempos coa cidade de Pontevedra. Estes datos, como sempre, moi arriscado decir, foron facilitados por Precero, es decir, por el concesionario en Pontevedra. E eles nos falan que teñen 2.600 domicilios e 300 grandes productores. Como digo moitas veces, eses grandes productores non se refire al Mercamadrid, se refire pues a los supermercados, a los restaurantes, a las plazas de abastos. Con respecto a esto, é moi importante que nos somos, eu sei que vou coller a boca, que nos somos, seguro que algunha vez tivechedes algún problema cando se recollen biorresiduos de orixe animal, es decir, non somos
planta técnica, aparte de xestores e valorizadores de residuos. De tal xeito que o valor que vamos a ver aí está minusvalorado porque hai unha parte que sí que entra como sandage e non como bioresiduo. Pero bueno, seguimos avanzando, es decir, 2.600 domicilios, 300 grandes productores e 120 colectores, como os que vedes aí, con un acceso controlado, xa con chave ou xa con tarxeta, onde se les entrega bolsas compostables, cubo aireado, unas instrucciones e un teléfono, porque eso sí que facilita, pues como decía María, que pode entrar, que non pode entrar e que fago eu con isto. Entonces, a información, como tamén decía Ramón, é fundamental. Bueno, actualmente se están capturando, me gusta moito decirlo de capturando, 4 toneladas ao día, e iso supón 100 toneladas ao mes, con unha frecuencia de recollida diaria, pero unha das cosas que me parece moi interesante, con un traslado a la planta no diaria. Es decir, estamos desagregando ou desligando a recollida diaria do tratamento diario. E como digo, bueno, así vedes unhas imaxes onde hai unha inspección, la famosa fermentación. Unha das cosas que falábamos e que decía, como vedes aí o material que ven cada 3 días, empeza a estar paposo. Entonces, nós o que facemos é aportarlle material estructurante, de tal xeito que para nós é moi importante facer o peneirado unha vez superada a fase de fermentación e maduración. Temos un control de parámetros, como ben di María, nosotros acadamos posiblemente porque estamos falando de grandes masas, entonces acadamos máis de 65 grados de temperatura. Entonces facemos unhas probas de conformidade principalmente relacionadas con la relación carbono-nitróxeno e a estabilidade do material, porque como sabedes, depende do tipo de compost, unha das cosas que se busca é a non introducción de materia orgánica non estabilizada. Como digo, cales son os obxectivos, os puntos fortes, nos chamamos puntos fortes, ou o éxito do foro en Pontevedra? Pois é que a presencia de impropios é moi baixa, a famosa reducción do coste logístico e a boa calidade do produto final. As pancas para levar adiante isto están asociados co acceso, co control de acceso. Despois, co uso de bolsas compostables, eso é un éxito, e despois a existencia de campañas de sensibilización e información. O que falaba antes, o tema do ser capaz de desligar a recollida do contedor da entrega nos parece fundamental, porque en vez de falar de camiones recolectores, o que estamos facendo é que o camión veña con 11 toneladas, 12 toneladas, incluso a veces ven con un tren de carretera, es decir, 2 contenedores, con 19 toneladas. Entonces, conseguimos que o custo do transporte mengue frente a la alternativa de un tráfico diario. E por outro lado, e a min me gusta moito pensar en, oiga, tenemos menos de un 5% de impropios, moitas veces hasta un 2% de impropios, se fan mensualmente, se fai unha campaña de caracterización por unha empresa externa. E nos atopamos con que temos 7 dos 9 metales en clase A, pero hai 2 que están en clase B. Isto que leva? Temos que desmitificar aquelo de que a calidade do compost está vinculada á existencia ou non de impropios. Es decir, con un 2% de impropios estamos en clase B, porque o mellor temos o zinc por encima de, non mo sei de memoria, 250. Bueno, entonces, para mí é moi importante. Que pasa? Clase B, eso permite que o agricultor o poda empregar sen ningún tipo de restriccións, seguindo as boas prácticas en agricultura. E onde están os puntos febles? Pois os puntos febles, he comentado en petit comité no café, he comentado por Ignasi Puig e comentado por María, está
na captación. Atopámonos con que desos 2.600 fogares e 300 grandes productores, isto é cosecha miña, que ninguén... Falamos dunos 20.000 habitantes equivalentes. Esos 20.000 habitantes equivalentes supoñen o 24% da poboación. E supone, que está moi ben, 54 kilos por habitante ano. Cal é o noso problema? E supoñen que é o 15% o fondo tratado supón o 15% do total do residuo. Cando eso non o levamos cando levamos o censo total, nos atopamos con que estamos con unos valores moi reducidos. Por qué? Porque, como decíamos antes, eses 20.000 habitantes equivalentes corresponden a voluntarios. En un caso hipotético, donde se xestionase o 100% do lixo doméstico urbano, como decía María, o 40 ou o 42%, nos atopamos que temos un 25% de voluntarios por o 40%, es decir, o 100% dos residuos que somos quen de capturarlos, e nos atopamos con que só teríamos o 10%. Polo tanto, o que nos permite reflexionar é que simplemente con voluntarios non somos quen de acadar eses valores. Outra cosa é que son precisos e son fundamentais. O problema que temos é de masa crítica, como estábamos dicindo. E moitas veces, e eu lembrome desto, cando me chamachedes para invitarme a vir, eu fixen esa conta que acabo de facer antes. 25 por 40, 10. Estaba de volta de Santiago a Ourense, tiven que pararme. Dixe, non pode ser. 25 tal, non, isto de cabeza soy fatal. Parei na gasolinera, collín o teléfono. Dixen, pois non pode ser. E moitas veces, para min, hai un punto que estamos vendo isto dende unha visión tal vez moi ingenieril. E me refiro, cantos camiones, cantos contedores, cantos bolsas, cantos cubos, e non nos estamos decatando de o que a xente percibe sobre isto, que para mí é unha innovación social. E cando ia no coche decía, pero es que son parvo, isto é o mesmo que pasa cando ti estás escoitando música, pasache do CD ao pendrive, do pendrive a la plataforma, pero o fuche facendo devagar. E isto é como hai que facer. Hai unha cousa que antes falábamos que lle chaman la curva da innovación de Rogers. No ano 60 e pico xa falaba da innovación, e no ano 95 volveu a recalcarla, onde nos estamos traballando simplemente sobre os innovadores e os primeiros seguidores. Como seguro que vamos mal de tempo, non o explico, e tiro. Pero como tedes a presentación e tedes o dato, o vamos a falar. Que nos pasa? Que estamos onde din aí no punto máximo para o cambio. Los cursos lle chaman el tipping point. Es decir, aquel punto de si non o pasamos, vamos para atrás. O que lle chaman o abismo. Entonces, si non somos quen de reproducir este esquema non con los primeros seguidores, es decir, como se vos decatades moi rápido, perdona, José, o que nos pasa é que están os innovadores tope de gama, esos van a la última tal, os seguintes que están vendo o que fan os innovadores, e la maioría temprana que está vendo a súa vez o que fan. Entonces, precisamos, como decíamos antes, de voluntarios, pero precisamos extender esa mancha, porque si nos quedamos en voluntarios, nos acabamos quedando en los primeros seguidores. Vale, como digo eu, cal é o obxectivo? O obxectivo, e é moi importante, e eu o vexo en
moitas veces en Pontevedra ou incluso pois, en Revitaliza ou en tantos e tantos proxectos que se fixeron, lo que nos pasa es temos que cumplir a norma, pero es que palmamos pasta como toreros. Palmamos pasta como toreros. Entonces, como digo eu, non podemos perder un ollo da cara. E digo eu, e como podemos facelo? Pois, decíamos, ensanchando a base, pero ao mesmo tempo mantendo o compromiso, tanto de que a xente que participa siga participando e a xente que participa o faga coa mesma calidade, é dicir, co mesmo rigor. Eu poño aí un 7% de impropios. Eu estou traballando con valores inferiores a 5% de impropios. E teño que decir, e traballo con lodos, que isto é moi agradecido. Pero ao mesmo tempo teño que decir que se teño que traballar, como decía Margarita, con un 20% de impropios, toleo, porque as instalaciones que se precisan é millor, e eu o digo sempre, e eu estive en reuniones en distintos concellos, me chamaban a mí, eu digo, pero se eu non pinto nada, se eu son o último, pero me chamaban, non, e dixen eu, prefiro facelo menos toneladas, pero facelo ben. De feito, unha das cousas que me parece moi interesante foi a raíz de Revitaliza con el Concello de Pontevedra, es que nós temos unos tramos donde a menos impropios, que vai pasar? Menor coste. A máis impropios, máis coste. E, ademais, a miña empresa, me encabezono para decirlle, e, ademais, eses impropios os vades gestionar vos. Os vou poñer un lazo, me vades deixar un contenedor e esos os levades a quen corresponda, a Sogama, tal. Entonces, sí que se está incidindo de unha maneira indirecta en facer as cousas ben. ¿Cuánto me queda? Acabé. Bueno, pues oye, la última historia y culpa de María que se lió. Entonces, eu digo facer un plan como se fora de xestión de proxectos onde apareza o alcance, o orzamento, o cronograma e eso que todo se ve, que é o ollo que todo visila, que é o seguimento, o control e seguimento. Porque moitas das cosas que nos pasa es, e o comentaba la experiencia que tiene Ignasi Puig, se metieron cantidad de gambadas, pero sí que se precisa de un control previo para decir, si eu poño isto e creo, e me voy, e creo unha cousa, ao final vos tedes que incidir en que cada medida que se poña en marcha non pensar en que chegue a mi planta e eu te diga, joe macho, es que vino terrible, pero terrible, non o collo. Non, temos que facelo antes e tedes que ter os medios humanos e materiais para facelo, porque se eu aumento unha rúa ou o collo, por decir unha cosa, paso de Mercadona a Freud e al outro e al de la moto, si despois eso chega al final, a mí me chegan 14 toneladas. Que demonios se foi de aquí, de alá ou de aló? Vale, para min é fundamental el que haxa un sistema moi pequeñito para que, e perdonar, as cagadas que se cometan sexan moi minimizadas. Isto non funcionou, isto funcionou, vamos a replicalo, vamos a continuar. E sinto, tiña máis tempo, pero tiña máis cousas que contarvos, pero se acabou. Bueno, moitas gracias, Xosé, sinto, pero estamos así con problemas de tempo. De feito, en teoría, temos 10 minutos para a clausura e, bueno, hai un peche con autoridades e sabedes como isto, bueno, pues nos marca aí un punto de peche na sesión casi inevitable, non? Bueno, pois cando queirades, así como decía antes Sala Limón, pois cando queiras, Fernando, Víctor. Vou intentar ter celeridade un pouco, vale? Temos 10 minutos. Víctor é o colaborador do Concello de Vilasantar, é un agricultor en ecolóxico que colabora con nós, estaba citado hoxe para aquí e el comentoume que sería bon
que eu como alcalde, inda que son un pouco ou bastante descoñecedor da materia dos residuos, pois que viñera con el. Vou a explicar o que estamos a facer agora mesmo en Vilasantar. Antes de nada, Vilasantar é un concello situado na provincia da Coruña, na zona sureste, somos o último concello da comarca de Betanzos, somos 1.200 habitantes, é un concello eminentemente rural, agrario, gandeiro, forestal, cada vez máis. E, bueno, temos 200 núcleos de poboación, a poboación está moi espallada, avellentada tamén, pero temos, como todos vos, en todos os vosos concellos, que recoller os residuos que xeran os nosos veciños. Pois, bueno, vou vos facer un pequeno resumen do que estamos a facer en Vilasantar. Vilasantar comeza fai 2 anos un proxecto de xestión de desperdicio alimentario de forma local con agricultores locais. Un deles é Víctor, que logo pasará a falar. Recuperando unha práctica tradicional moi arraigada no rural galego. A planta de transferencia máis cercana todavía non dá servicio á recollida orgánica, que vai a ser en Curtis, e a recollida selectiva de materia orgánica, como ben sabedes, ten como fecha tope finais do 23. En Vilasantar queremos anticiparnos a esa data e comezamos cun sistema de recollida hiperselectiva porta a porta nos grandes xeradores, que é donde máis volumen atopamos. Mais adiante, Víctor vos lo explicará, que é o encargado da implantación do modelo que facemos de agrocompostaxe en Vilasantar. A labor dos concellos é axudar aos xeradores dos residuos a xestionalos, atendendo a xerarquía de prioridades, sendo prioritaria, sobre todo, a prevención na xeración, intentando recircular a maior parte deles. O obxectivo de Vilasantar é tratar de recircular todos estes residuos de xeito local, establecendo solucións de proximidade tal e como establece a lei. En abril do 21, levouse a pleno do Concello o proceso de certificación do municipio como residuo cero emitido pola Alianza Europea Residuo Cero. Con respecto á fracción vexetal dentro dos bioresiduos, en xuño do 21 iniciouse unha colaboración público-privada que consistiu en solicitar unha subvención ao GDR para crear un punto verde onde os peóns municipais e calquer veciño de Vilasantar poidan depositar os restos de poda e xardinería. Con cargo a esa mesma subvención adquiriuse unha biotrituradora para poder triturar as podas e dispor do estruturante necesario para facer a compostaxe. A biotrituradora conta con remolque propio para facilitar o seu transporte. Ademais, está previsto que calquera veciño solicite prestada e poder levala á súa finca e triturar as súas ramas. Trátase dun servicio de préstamo similar aos implantados xa no seu día na provincia de Pontevedra xa fai bastante tempo. O reducir a queima de restos de poda, como ben sabemos, reducimos as emisións, reducen os riscos de incendio e incorpórase materia orgánica ao chan. Agora mesmo estamos estudando con a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostenibilidade e Cambio Climático a aprobación dun proxecto piloto para facer pequenas plantas de agrocompostaxe para a xestión local de bioresiduos e buscar o marco xurídico que regule a colaboración público-privada para a xestión da proximidade dos bioresiduos, desperdicio alimentario e fracción vexetal. Tal e como marca a nova lei, agardamos chegar a acordos cos comercios para minimizar os alimentos caducados, establecer pautas para consumidores, restauración e actividades con comedor para aproveitar os alimentos sobrantes, crear vías de aproveitamento de excedente en bo estado a través de iniciativas sociais, comedores populares, bancos de alimentos, etc. É necesario, dende o noso punto de vista, actualizar a normativa para poder remunerar os agricultores ou persoas encargadas de facer este tratamento de bioresiduos de xeito local. A nova Lei Estatal de Residuos e Economía Circular, no artículo 9, oblíganos a fomentar o seu tratamento en instalacións o máis preto de onde se xeneran. Ao mesmo tempo, a nova lei oblíganos a axustar a taxa de basura ao coste real de prestación do servicio. Por todo isto, é necesario crear novas ordenanzas que incentiven a cumprir obxectivos marcados e axuden á consecución dos retos actuais.
O obxectivo final de todas estas medidas de xestión local de biorresiduos é evitar que esa materia orgánica marche do noso concello. Deste xeito, incrementaremos a fertilidade dos nosos chans, reducindo as emisións asociadas á recollida, ao transporte e ao tratamento. Redúcense moitos quilómetros de viaxe da materia orgánica. Está previsto comenzar en breve a recollida no noso concello con un vehículo eléctrico lixeiro. Dende o concello, creemos que é fundamental que se axude dende as administracións centrais, autonómicas e provinciais a implantación de servicios de supervisión e seguimento dos colectores da recollida selectiva. Mentras non haxa un sistema de control, as persoas seguirán utilizando os contedores indiscriminadamente como está a suceder na actualidade. Isto fai que sea imposible cumprir os obxectivos da recollida selectiva marcados pola Unión Europea, pola Estrategia de Economía Circular e polo Programa Marco de Residuos. De pouco sirve implementar un contedor marrón sin control do mesmo. Levamos moitos anos co contedor amarelo e as cifras de reciclaxe e de impropios están bastante lonxe dos obxectivos marcados. No outono do 21, fíxose un estudio cos concellos de Sobrado e Curtis para analizar o contido nos contedores do concello. A raíz dese estudio, o seguinte paso será dar a elaboración de plans específicos para os distintos xeradores de residuos do concello. O obxectivo é conseguir a reducción de residuos enviando a vertedero incineración e incrementar a taxa de recollida selectiva. Actuarás en restaurantes, como dixen, colexio, a vivenda comunitaria, as panaderías. Intentarase chegar tamén a acordos co sector da hostelería e restauración, tales como o fomento da utilización de envases reutilizables e de ofrecemento a clientes dos excedentes da súa comida non consumida, a integración de criterios ambientais e de prevención de residuos na contratación de materiais e servicios. Con todas estas medidas e o apoio decidido da Administración autonómica e provincial, agardamos poder cumprir os obxectivos marcados pola nova lei e xerar empleo verde asociado á xestión de proximidade dos residuos. E agora Víctor vaivos explicar como comezou o funcionamento do agrocompostaje en Vila Santar, cando queiras, Víctor. Bueno, eu prefiro poñerme de pé. Non sei se é fácil os que estades aí co ordenador poñer canto tempo queda o tempo que queda aí, porque se o vexo 5 minutos, da igual, como se eu, pero se o poden poñer unha conta atrás aí, que é moi significativa. Víctor, non te preocupes. Se o podedes poñer 5 minutiños, prefiro poñer aí calquera cousa, que en internet seguro que hai un cronómetro que conte marcha atrás. A marcha atrás é moi significativa do que nos está pasando, non? O tempo se acaba, se me acaba a min, agora para falar en 5 minutos vou falar moi rápido porque o tempo así o pide. Pero se nos acaba a todos para cumprir obxectivos, se vos acaba a vos como técnicos dos concellos, alcaldes ou responsables desto. O máis importante que quero resaltar do que estamos facendo en Vila Santar con respecto aos biorresiduos é a colaboración que estamos facendo. É dicir, hai moitos axentes que estamos no tecido social que temos a capacidade de coller e falar xestionar biorresiduos e de xestionar moitas cousas máis. Limpeza de fincas que están nas zonas urbanas, por exemplo, nós os agricultores necesitamos estructurante e tóxeo como se recollía tradicionalmente. Entón, aí está o tempo, que me vale moi ben para ir axustando, gracias. Debíamos de ter un contador todos na cabeza con esas datas, que ahora chega a xuño de 2022 e din, como vamos facer a orgánica? Cantos anos leva este debate por aí de que hai que facer orgánica? Manda carallo que todavía sigamos con esas excusas, non? Eu, cando acaben os 4 minutos e medio que quedan agora, non teño sanción, é voluntario cumplir ou non. Como pasa cos residuos e con todas as normas que nos poñen. Entón, a ver se acaba poñendo alguén, deixa a valoración. A voluntariedade, non? Nos, no principio do ano, como dixe Fernando, do ano 2021, eu fixen un curso de de mestría en compostaxe, destes que falaba María, e conocín o que era agrocompostaxe, o modelo austríaco. Xa 2 anos antes, eu son agricultor gandeiro ecolóxico, teño unha pequena explotación coa miña muller, os dous vivimos deso, para situarvos, hai máis ou menos 15 anos. Eu de formación son economista, deixei a miña vida, son destos neorurales que nos chaman agora. Hai 4 anos máis ou menos chegamos á conclusión de que temos moitos animales, é moi diversificada a nosa finca, se chama Millo e Landras, se queredes buscar en internet hai vídeos, de que tiñamos un animal máis que non veíamos, que era o suelo, que estaba no suelo, debaixo do suelo. Entón, inda que facíamos agricultura ecolóxica, cada vez que sachas, que aras, que fresas, que sea, estás reventando vida.
E dixemos, non, temos que alimentar. Compramos unha serie de máquinas, en vez de para escardar a terra, para sachar, son máquinas para alimentar a terra. Que pasa cando vemos este curso de mestría en compostaxe? Dicimos, ostris, o Concello está pagando para que lle leve materia orgánica e eu traendo esterco ecolóxico deshidratado de Teruel. Hostia, onde está o ecolóxico deso, a sostenibilidade, a pegada de carbono, todas as cousas. Que pasa? Non temos capacidade de facer o noso propio esterco aquí? Xa levábamos tempo con esa maquinaria que recolle, digamos que é unha máquina que vai a recoller toxo, o tritura e o carga como un cortacésped, pero a escala máis forestal, por decirlo de maneira, non? Pero o Concello está pagando para que lle leven esa materia orgánica e nós, como agricultores ecolóxicos, iso pasa en toda Europa, non pasa só en Galicia, en Vilasantar. Entón, eu negome eso, ofrecímoslle a nosa vontade ao Concello para recoller nos grandes xeradores os cubos, o cubo da lavadura, que é algo que en Galicia está moi arraigado, esa idea de ir aos restaurantes a recoller, supoño que a todos vos sona, pois un que os leva para os cazadores, outro para os cas, outro para os porcos, o pan das panaderías. Eu teño veciños que van hasta a Coruña a buscar remolques, un remolque de cabalos, e traen o remolque inteiro con pan que lle sobra aos de panadería de Carral, os de Ben, bueno, os distintas cousas que hai. Entón dixemos, pois nós, a nivel local, podemos ofrecernos a recollelo. Conocimos distintos modelos nese curso, algúns deles falou Ramón Plana deles, e dixemos, pois vamos a empezar a facer ese sistema de agrocompostaxe. Chocamos un pouco coa normativa. Resulta que eu para compostar os meus tomates podo facelo sin problema, o esterco dos meus animales, pero cando collo os tomates de frutería son potencialmente un delincuente medioambiental, necesito unha autorización administrativa, unha declaración de impacto medioambiental simplificada, un aval bancario, casi toleas. Confiamos en que isto acabe habendo unha flexibilización de normativa, como preguntaba antes, porque non ten sentido, non é proporcional as medidas ao risco que temos. Un agricultor que xestione, vamos a poñer 200 toneladas ao ano, o risco potencial de lixiviados, que porque sexa moi deixado, unha retroexcavadora o soluciona en 2 horas. Non estamos falando de un vertido de Andalcollar, de cando cae o vertedero de Bens, non falamos de riscos graves que non sean fáciles de atopar. Nos creemos que con unha simple comunicación administrativa de inicio da actividade, unhas guías de boas prácticas que poderán sacar a administración, se podría facer. Entón, nos en Vilasantar estamos ahora mesmo xestionando ao rededor, nos na nosa explotación, na nosa finca, porque non explotamos nada, estamos xestionando unhas 6 toneladas ao mes sin prácticamente esforzo ningún. Todo este camiño, desde o principio, estamos recollendo supermercados, restaurantes, temos os nosos propios cubos, non estamos falando de residuo, e eu aquí quero facer un matiz moi importante. Nós xogamos noutra liga. O que falaba Compost Galicia, chega un camión coa basura que tu veches 3 días na casa, metichelo nunha bolsa, nun contenedor, abaixas o contenedor 3 días en recollelo, logo transportan, eso é residuo. Nos estamos traballando contra o desperdicio alimentario, recollemos todos os días. Esa comida vale perfectamente como valiu toda a vida en Galicia para alimentar os animales, como sirve o cubo da lavadura que temos na casa, na maioría das casas do rural hai un cubo onde se botan os restos da comida e vai para os animales non morren, non enferma a nadie, non hai riesgos de contaminaciones raras, cruzadas, que non sei de onde salen. Entón, hai que diferenciar. Cando é pouco volumen, xestionado de forma local e de forma hiperrecollido, de forma hiperselectiva, se pode facer con poucos riscos. E eu animo-vos a probar estes sistemas, a contactar con actores locales que estén traballando na vosa zona, porque hai moita xente que ten esa capacidade. Ademais, un agricultor podería cobrar por xestionar ese bioresiduo igual que cobra o Gama. Acabo o tempo, creo que a mensaxe está clara e eu animo-vos a facer eso. Se tedes algunha dúda concreta de como funciona o sistema que facemos en Vilasantar, xa digo, recollida diaria en cubos nosos, que compramos nós, non hai moito máis que tal. Nas preguntas preguntade podemos explicarvos máis en detalle como se está facendo. Decía Fernando que ahora estamos vendo que na calidade deses residuos hai moitos que poden ser utilizados para a alimentación humana, directos, sin transformación, sin siquiera pasar por un animal, nesa xerarquía de prioridades do desperdicio alimentario, e, bueno, estamos estudiando facer eso con servicios sociales para poder que un delito, vos imaginados cando nos chega a nos mazás no supermercado ten unha bolsa de 5 kilos de laranxas, se estropea unha teñen que ter os 5 kilos porque non teñen un ítem para teclear 4,900 gramos de laranxas, os tiran directos, enteiros, o sea, nos vemos pasar eso todos os días polas nosas man, falamos de días de 200 kilos, non? Entón, a mí non me vale alma nin para dar os animales, as sandías que as comen con gran gusto as galiñas, nin para compostalo, moito menos, non? Eso ten que recircularse porque hai xente que ten necesidade de comer esas cousas. Entón, é unha utilidade, eso xa forma parte da prevención, xa hai claramente non había residuo que é desperdicio alimentario, e hai que establecer mecanismos e vías para que eso sea viable, non só normativas que digan, sí, hai que leven o tápero que sobra do restaurante, iso é de menos. Hai moito máis detrás de todo eso. E nada, moitas gracias.